Ay la lelu, ay la lo. Ay la lelu, ay la. Bo día a todas e a todos, grazas por estar aquí hoxe, alumnado, docentes, representantes da AMPA, do Consello Escolar, inspectora do centro, familiares de Begoña Camaño, autoras, presidente da Real Academia Galega e outros membros da institución, representantes da Deputación de Coruña, tamén temos a Concelleira de Educación e a Isabel Baliño, coordenadora dos equipos de dinamización provinciais, autoridades e convidados. Hoxe presentamos no noso centro educativo unha nova edición de Primavera das Letras, no que a Real Academia Galega homenaxea a Begoña Camaño, unha muller inspiradora para todos. Begoña foi unha xornalista viguesa comprometida coa verdade e coas súas ideas. É unha escritora revolucionaria. Loitou desde o feminismo pola igualdade real entre mulleres e homes, defendeu os servizos públicos como a educación, a cultura e a sanidade e tamén se comprometeu co galego, demostrando que a nosa lingua ten forza, beleza e futuro. O Pombal comparte con Begoña moitos destes valores. Nós, como docentes, intentamos educar alumnado crítico, sensible e responsable, como foi ela. Tamén traballamos pola igualdade real entre nenos e nenas, a igual que o protagonista das letras galegas deste ano, loitamos pola igualdade real, como fixo ela, reescribindo os clásicos e convertendo as mulleres secundarias en verdadeiras protagonistas. Obviamente, nun centro de ensino público tamén defendemos o ensino público, que é un servizo que garante a igualdade de oportunidades e corrixe desigualdades. E, como non, tamén promovemos a lingua galega, para non perder a nosa identidade. Non entendemos o Pombal sen o noso compromiso galeguista. Quero expresar o meu sincero agradecemento ao alumnado de quinto e sexto que vai participar no acto e que dedicou moito do seu tempo de lecer a preparalo con moitas ganas e ilusión. Tamén merece un agradecemento especial ás compañeras docentes que fixeron isto posible, Angélica, Monse, Cris, Teresa e Estela. A vosa implicación neste acto demostra que a escola é algo máis que simplemente ensinar. Aquí sermolan os valores, sermola o compromiso, polo que creo que tanto o alumnado como o profesorado merece un aplauso. E para seguir celebrando esta festa das palabras, vou dar paso a Fina Casal de Rei, quen coordina o proxecto que presentamos Primavera das Letras. Fina é membro da Real Academia Galega, é profesora e ademais é unha escritora maravillosa e prolífica. A súa obra, ampla e diversa, combina calidade con sentimento e amosa unha profunda conexión co alumnado máis novo, tanto coa infancia como coa mocidade, ofrecendo historias que educan, que emocionan e que tamén fan pensar. Moitas grazas, Fina, por ofrecernos acoller este acto nas nosas modestas instalacións, pero grazas tamén polo teu esforzo para promover o galego entre a rapazada. Xa nos dirás de onde sacas o tempo e a enerxía para facer tantas cousas. Grazas a todas e todos, confiamos en que gocedes deste acto e dou paso, como dicía, a Fina Casal de Rei. Grazas. Moitas grazas, director, por esas palabras de benvida, por nos abrir as portas, a chave deste Primavera das Letras 2026 con esas palabras, pois, tan bonitas. Bueno, queridos nenos, queridas nenas, bo día. Bo día. Xa sabía eu que as vosas voces son moi bonitas. Eu tamén quería saudar, pero como sei que sodes todas, máis novos que a min, pero non menos intelixentes, podedes axudarme, as nenas e os nenos, a saudar a estas persoas maiores superimportantes que viñeron hoxe a este acto e axudadesme repetindo, por favor, autoridades, profesorado do Pombal e do Instituto Castelao, veciñas e veciños do barrio do Calvario, Beatriz, Xavier e demais familia de Begoña Camaño, Beatriz, Xavier e demais
Moi bo día a todas e a todos. Xenial, que ben o fixestes. Hoxe hai festa no cole, verdad que se nota que é un día diferente? Que preparastes moito. Hoxe hai festa no cole, porque presentamos, como ben dixo o director, presentamos Primavera das Letras 2026, dedicada a... Ai, que non me acorda. Dedicada a... Quen se lle dedica? A Begoña Caamaño. Sabiádelo. Pois este é un proxecto da Real Academia Galega que existe dende 2026, xa, dende 2016, perdón, xa hai moitos anos, bastantes. Bueno, e que é financiado, axuda a que siga adiante a Deputación da Coruña. Entón, pois, cando souben que ia ser aquí, no Pombal, a presentación de Primavera das Letras, dei un chimpo de ledicia e sentín por dentro como formigas no estómago e na cabeza, porque casi como que me emocionou un pouco porque me acordei dunha cousa. Acordeime que eu estive neste cole e vin aquí e tentei falarlles da forza da palabra, da forza das palabras. Non hai nada no mundo que teña máis forza, pero hai persoas maiores que mandan moito, que teñen moito poder e que non saben que o que ten máis forza é a palabra, non as armas nin as guerras. Non o saben. Entón, pois fan esas cousas. Non saben que é dialogando, falando, apreixando esas palabras que son coas que, sobre todo, coas que traballa a Real Academia Galega. Sabedes que fai? Cando as palabras se perden algunhas porque ninguén as fala, a Real Academia sí, a veces pérdense. Entón, intentan rescatalas. Dende a Academia rescátanse. E se están feridas porque se pronuncian mal, pois cúranas. E cando xa están ben, devólvenas aos seus verdadeiros donos, a vós, ao pobo. Pois iso é o que se fai dende a Academia. E digo que lles contei unha historia cando vin para falar desa forza das palabras. E era unha historia que eu nunha biblioteca un día que estaba esperando tamén a que chegasen uns nenos collina, porque era pequeniña e podía ler enteira, que me prestaba máis. E me pareceume tan bonita, que conteilla a aqueles nenos e aquelas nenas do Pombal de aquí. Porque pola forza das palabras, canta forza poden ter unhas palabras aunque sexan pequeniñas e que caiban na palma dunha man. Entón eu contei aquela historia e dixen lamento un montón non acordarme do autor, só sei que era, só lembro que era belga, non me acorda quen era o autor. É nisto que uns días despois chegame a casa este libro, que non lle despeguei a pegatina nunca, que di, como sei que sabe ler moi ben, o presidente da Real Academia Galega. Que di aquí, presidente? A ver, di, do CEIP o Pombal para Fina Casal de Rei. Grazas. Pois xa vedes, non lle quitei nin iso, para poder guardalo así, sin saber que hoxe ia estar aquí. Bueno, volvendo ao presente. Hoxe damos a coñecer a vida e obra de quen foi esa ilustre veciña do barrio do Calvario. Xa non me acordo outra vez. Como se chamaba? Begoña Caamaño. Ata soa ben, verdad, pronuncialo. Que orgullo para vós que correteara por aquí cos vosos avós e avoas, que a coñecesen cando eran nenos os vosos pais, as vosas nais. Iso fai o acto moito máis máxico. Moitos, pois, Ana Alfalla escribiu unha peza literaria para a Primavera das Letras, deliciosa, falando de Begoña Caamaño. Decía, cando me entrevistaron antes, que claro, o mellor é porque Ana Alfalla, ademais de unha gran escritora, é detective. Así calquera, porque sabe un mundo de cousas de Begoña Caamaño. Xa contará ela.
non sei de que a coñece, sabe moito desa muller valente, xornalista, escritora, comprometida co ensino, coa lingua galega. Ela debeu imaginala como un ser máxico, porque nesa maxia nos meteu e non era doado, porque Begoña non escribía para xente miúda, como a vos. Sen embargo, eu conto, por exemplo, unha cousa. Nun libro que se chama Circe, ou O pracer do azul, a uns homes, a uns guerreiros malvados que fixeran cousas moi malas, sabedes en que os converteu? En porcos. Seguro que iso vos divertiría se vos contan ese cacho. E como a ese, outros moitos. Igual que pasa co Quixote, que din que non é para nenos, e ten cousas como que o protagonista pensaba que os muiños de vento eran xigantes e loitaba contra eles, e iso gusta vos oílo, pois de Begoña, miles de cousas das súas obras, porque están cheas como as boas nécoras. Seguro que vos gustan cando as profes vos descubran, que algúns xa sabedes moito, porque un paxariño, que a todo isto Begoña tamén tiña paxariños que falaban, contoume que xa sabedes moitísimas cousas. Fixo un traballo maravilloso. Creo que fixo un conxuro. Debeu nomear a Circe, Penélope, Merlín, Morgana, Viviana, e acabou facendo respirar nunha obra teatral que oxalá, co tempo, poidades representar, que tendes o resto do ano todo para ensaiala, representala no cole, aunque creo que aquí algo vos inspirou xa. Pois que poidades representala en todos os coles de Galicia, en todos os sitios onde queiran. Laura Romero foi a que fixo as ilustracións. Algúnas estamos vendoas aí. Que chulas, Fixo as ilustracións e envolveunas dunha cor violeta. Seguro, non o sei, xa dirá ela, pero nunha cor violeta. A cor violeta tiña moi en conta Begoña Caamaño, porque é unha cor que nos fala de que as nenas e as mulleres teñen dereitos, igual que os nenos e que os homes. Falaba desas cousas. Por certo, nun dos libros tamén fala de Viviana, dunha muller sabia que se vestiu de violeta para entrar na illa de Avalon e vestiuse de violeta nunha cea e impresionou a todo o mundo. A cor violeta, a cor do feminismo. Non sei nin por onde estou, como e paso follas, pero non miro para elas, entón non, iso pásame sempre. Entón, bueno, na web de Primavera das Letras podedes atopar ese texto e esas maravillosas ilustracións que axudan a contarnos tamén ese mundo máxico no que agora vive Begoña. Nada máis agora, só quería decir públicamente unha cousa. Primavera das Letras eu son a cara visible, pero é un equipo. Somos outras moitas persoas que axudan a que todo isto sexa posible cada ano. E hai unha que nunca nomeamos porque nunca está nos escaparates, como estou eu agora, na tribuna, onde me vedes e me oídes, e chámase Yolanda Casal. E a min gustaríame que levantase a man alá onde estea, que sempre está detrás dunha cámara, nunca diante, e non te ven. Agora sí. E agora damoslle a palabra, se vos parece, damoslle a palabra a Ann Alfaya e a Laura Romero, cun aplauso enorme, vale? Para darlle as grazas. Ola, bos días a todas e a todos, especialmente ás nenas e os nenos e as mestres e as mestras do Colexio Pombal. Laura, eu son Ann, vale? Vimos ver quen é máxica e, por suposto, é Fina, non? Estaremos de acordo que a máxia que ten Fina, que xa ven dada por todos os seus libros, que seguro que moitos de vos
nenos e nenas alestes algún, son todos maravillosos porque os libros de Fina están sempre escritos dende o corazón. E cando se escriben dende o corazón é moi difícil que non cheguen as nenas e os nenos e os mestres, vale? Cando me chamou Fina precisamente para este proxecto, para o Primavera das Letras deste ano, sempre é unha alegría recibir a chamada de Fina, claro está. E recibir a chamada de Fina e ao mesmo tempo que na súa boca apareciese a palabra ou o nome de Begoña Camaño, aínda máis. Por qué? Porque Begoña Camaño xa me deu unha alegría cando este ano se decidiu que se dedicase ás letras galegas todo o ano, cando recibín a chamada de Fina dicíndome que lle gustaría que eu escribise este ano un texto, que tivese como centro a figura de Begoña Camaño con total liberdade creativa, que podía ser un conto, podía ser un relato curto, podía ser unha noveliña pequena, podía ser unha peza de teatro, podría ser unha poesía, podría ser todas as cousas que a vos gusta ler. Pois eu, no principio, pensei nun conto longo, pero xa polo camiño a miña cabeza empezou a darlles voltas e dixen, eu creo que o teatro é un xénero que é moi doado para a rapazada e ali se poden contar moitísimas cousas de xeito máis divertido. E como eu sou unha escritora que a veces escribo moi serio, é curioso que cando escribo teatro gústame máis a parte divertida, a parte lúdica. Entón axiña puxeme a pensar, e como som unha amiga dos mouchos, teño un mouchos na camisa, aquí, nos brincos, e na miña casa está chea de mouchos, entón axiña pensei nunha curuxa e nun moucho. Moucho moncho e curuxa maruxa. A partir de aí, dixen, eses dos personaxes van a ser os que van conducir a historia, de alguna maneira, da vida, da biografía de Begoña. E despois dixen, pero que Begoña que escribiu dos libros tan fermosos, tan importantes, onde a figura da muller se rescata, se lle dá vida, se trae a vida ao mundo real, rescatamos as heroínas, nos esquecemos dos héroes e lle damos vida propia, dixen, vou rescatar a Begoña, pero tamén teño que rescatar as súas heroínas. Entón, que fixen? Trouxen con ela as protagonistas dos seus libros. E dixen, ven pa cá, Circe, ven pa cá, Morgana. E xunteinas as tres, onde? Nun lugar máxico que aparece en todos os contos. En todos os contos temos sempre un bosque máxico. E nese bosque reuninas as tres. Pero como poderían chegar ese bosque as tres? Poderían chegar nun carro de bois? Poderían chegar nun coche chulísimo? Non. Decidín que viñese montadas tres fermosas eguas. Tres eguas maravillosas, imaginades? As cabalos e as eguas entrando polo bosque. E aí ven Begoña. E sabedes como se chama a egua de Begoña? Cun nome maravilloso que lle cae moi ben a Begoña, que é Aventura. Porque Begoña era moi aventureira. E tamén hai outra egua que se chama Odisea, porque é o mundo de Circe. E outra que se chama Esmelle. E con estes mimbres, axudados pola voz da cantareira Uxía, que é unha cantante moi importante galega, que nos canta cantigas moi importantes, decidín metela dentro do libro porque Uxía tamén é amiga de Begoña. E con todo iso, escribín un texto que logo Laura debuxouno dunha forma absolutamente preciosa. Agora vos deixo con Laura. Hola, que tal? Bo día. Estades nerviosas e nerviosos? Eu estou nerviosísima e non entendo moi ben por qué, así que non me quero imaginar todo o traballazo que fixestes, que teño moitas ganas de ver. Bueno, pois eu son non sei se a última peza desta engranaxe, non? De ideas, primeiro a chamada de Fina, o encargo a An, e despois, claro, falta as cores, non? Faltan as cousas que entran polos ollos, bueno, as letras tamén entran polos ollos, pero as cores, as cousas que máis chaman a atención, non? Falabas ti antes, Fina, das cores e do importante que era o lila e todas estas paletas de violetas. E es que o violeta realmente é unha cor moi especial. De feito,
un pigmento, sabedes que as pinturas que usamos, as ceras, os lápices, as acuarelas, as témperas, non sei cantas materiais usades na clase, pero todos os materiais, as pinturas das paredes, todo, parte dun polviño de colores, vale, que se chama pigmento. Despois o que fai que cada técnica sexa unha cousa é outras cousas que se lle botan. Pero o pigmento sempre é un saquiño de polvito de colores, vale? Cada color pois é a cor que imos usar. Pois o violeta, os lilas, ata hai non moito, era super difícil de atopar na natureza, era super especial esta cor. Entonces é unha cor que de algunha maneira para nós é especial, ten moita forza, porque non é tan fácil atopala na natureza. Vos, cando vayades dar unha volta polo bosque, polo monte, polo parque, da igual por donde sexa, donde haxa natureza, fijadevos que non hai tanto violeta na natureza, hai algunhas flores, pero é moi difícil. Entón é unha cor que ten moita forza, aparte de todo o simbolismo, o feminismo, todo este simbolismo que lle demos despois, pero realmente para nós, para os nosos ollos e as nosas cabezas, ten unha forza moi especial. Entón, claro, usar tanto violeta, pois fai que o texto de Anne teña tanta forza tamén, non? Non sei que vos teño que... Bueno, se queredes vos conto algunha cousa así do proceso, porque cando recibes un encargo así, faiche moita ilusión, bueno, non sei se todas e todos debuxades, é unha cousa que facemos dende ben pequeniños. Entón, claro, é moi guai empezar a debuxar cousas novas, pero eu tiño un pouco de medo, porque sempre hai unha cousa, e a vos seguro que vos pasa a todas e a todos, sempre hai unha cousa que nos sale mal ou que nos dá medo debuxar ou nos dá vergonza porque non creemos que non nos sale tan ben. Sí ou non? Non hai cousas que dis, ai, non vou debuxar isto porque me vai salir mal. Bueno, pois a min pásame cos cabalos. Eu vexo que hai 3 eguas e yo, ai. Pero, bueno, ao final, cando vos pase iso, porque vos vai pasar algunha vez, quitadevos o medo, vale? Simplemente facede... Non ten que sair todo ben a primeira, os cabalos son moi difíciles de debuxar, pasa ya moitos ilustradores e ilustradoras, que eu, como presidenta da Asociación de Ilustradores que son, falo con moitos ilustradores e os cabalos sempre é unha cousa moi difícil, vale? O sea que, pero bueno, a verdad que mola un montón saberedes cando leades a historia como saen estas eguas, non? Maravillosas, é unha cousa un pouco máxica, non? E nada, pois teño moitas ganas de ver o que hai de representar. Eu creo que non vou contar nada porque senón vou facer spoiler, que eu empezo a falar e teño moito peligro. E nada, encantadísima do encargo, con toda a emoción de representar a Begoña, que non coñecín, e de coñecela a través das formas e das cores. E nada, moi contenta de estar hoxe aquí, vervos a vos, e con moitas ganas de ver o vosso traballo. Hai que baixar outra vez. Moitas grazas, Laura, moitas grazas, Anne, non só polas palabras de agora, senón polo voso traballo. Efectivamente, era difícil, era un gran reto, pero tamén o texto. O texto era un reto moi difícil. E hai algo, cando nos reunimos aquel día, lembrades, a primeira reunión conxunta, que hai algo que a min mesma, eu que non tiven a fortuna de coñecer persoalmente a Begoña, me emocionou, que foi cando Anne dixo que estábamos, por exemplo, un grupo, unha panda, unha cuadrilla de amigas, chegaba a Begoña e como que nos eclipsaba, como se tivese unha aura. Iso todo fostes capaces de recollelo. Grazas. Bueno, grazas tamén, director, por dende o principio que Yolanda te chamou xa a xiña, dixestes que si e puxestes vos mans a obra. Grazas, profes, grazas, Angélica Lomba, Cristina Guede, debería sabelos de memoria. Estrela Rodríguez, María Teresa Acuña e Monse Fuentes. Grazas porque sei que en tempo récord preparastes isto. E sei que unha mestra non pode dedicarlle o tempo todo
aunque fose moi frutífero a isto, que ten que facer outras moitas cousas en un tempo récord, seguro que fixestes algo maravilloso, estou convencida. Para empezar, non hai máis que ver como se está portando todo o mundo, nunha cousa que parece así unha cousa de protocolos, de maiores e así, e ata os pequerrechiños están aquí, caladiños, sin corretear por aquí, portándose de maravilla, xenial. Bueno, e agora chega o momento que estabades desexando todos e nós tamén. Xa o dixeron as que me precederon agora falando, que estamos desexando ver a ese alumnado de quinto e de sexto, a ver que fixeron relacionado con Begoña Caamaño. Que vos parece si como son do cole, son da casa, é como cando vas ver un partido do Celta, que xoga como na casa e por que o aplauso de agora que lle dediquemos para empezar así apoteótico, que quere dicir enorme? Un aplauso. Bueno, benvidas e benvidos ao Pombal. Como sempre, neste mes de marzo xa temos preparado o quiosco con xornais pola Semana da Prensa. A boa nova da portada é que este ano as letras galegas adícanse a Begoña Caamaño. Begoña naceu en Vigo no ano 1964 e de nena viviu no Calvario, como a maioría de nós. Era a segunda de 4 irmáns. Bueno, se queredes saber algo máis da vida de Begoñísima, imos comezar un faladoiro moi entretido sobre ela. A ver que nos contan os xornais. Hola. Hola. Pero vexo que a lingua está perdendo, estamos en risco de perdela. Creo que hai responsables diso. Nin se preocupan, nin queren o idioma, que calquera idioma morra teria que ser un drama universal, non? No noso cole non queremos que a lingua galega se perda. Por iso, traballamos o galego e lembramos mulleres que litaron por el, como fixo Begoña. Comenzamos cas pandereteiras de Mens. Unironos moito, porque cantaron, cantamos, e porque tocaron, tocamos. Lembras que ben o pasamos? Seguimos con Rosalía de Castro. Podemos dicir que foi a musa de Begoña e unha inspiración para nós. Fíxate que rapazada, lendo poesías no Calvario nalgún aniversario en primaria. Rosalía foi unha muller de bandeira. As letras galegas celebráronse con ela por primeira vez no ano 1963. O feminismo é Rosalía. A nós encántanos o libro Rosalía Pequeniña, de Uxía, unha boa amiga de Bego, onde escribiu o prólogo. Rosalía pequeniña agatuñaba polas árbores e agochábase nas polas das figueiras para poder imaginar e escribir sen que ninguén a molestase, porque daquela as nenas só podían xogar a ser nais. Únicamente se lles permitía soñar con ser esposas, monxas ou enfermeiras. E a nosa Rosalía pequeniña rebelábase e como boa pirata atrevíase non só a escribir, senón tamén a publicar os seus poemas e novelas en tempos en que as mulleres tal cousa lles estaba prohibida. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada, o pedaver de silveira,
tampouco podemos esquecer a outras mulleres que se dedicou o ano das letras. Lembras cando traballamos coa vida e a obra de María Victoria Moreno no ano 2018? De Xela Arias no 2021, tamén de Vigo. Tivemos a sorte de coñecer a seu fillo cando lle dedicamos o nome da súa nai a unhas aulas do noso cole. E xa, no 2024, Lisa Villalta. E no 2025, as cantareiras, das que falamos hai un rato. Xa non me lembraba que Uxía foi unha das amigas que tiña Begoña. Nos convidámola amigablemente para dedicarlle outra aula do noso cole, a aula de música. Cantounos e cantamos con ela no colexio, case como se nós fósemos a súa propia amiga Begoñísima, que a chamaban así as súas compañeiras de radio cando lle fixeron unha despedida. Ah, sí? Como non lembrala? No noso cole sempre tentamos que a nosa fala medre, como nos ensinou Bego, e como cantamos e bailamos con Paco Nogueira e a súa canción En galego falo, en galego vivo. Tamén intentamos que nos identifique como di Uxía na súa canción A Fala. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pensar máis profundo. O salouco máis feble, o pensar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmullo do vento, a palabra de amor. O murmullo do vento, a palabra de amor. Outro dos seus pilares é que Begoña foi unha muller intelixente e sabia. Foi unha xornalista e escritora singular e vital. Como a ela non había outra igual. Si, é como esta amiga que nos inspiraba a todo o colexio cando facíamos un xornal entre todo o alumnado ao remate do curso. Outras veces un monográfico. Atrapouna o mundo das ondas cando fixo un curso en Radio Noroeste. Logo traballou na Radio Popular e na Radio Galega. Isto foi despois de estudar para mestra. Logo dirixiu e presentou os programas Andando a Terra, Club Cultural e Expreso de Medianoite. O terceiro pilar que a define é que é unha activista dos pés a cabeza, defensora das mulleres e das injustizas. Todos os asuntos que lle interesaban ou lle preocupaban, que eran moitos, diante do micrófono ou na redacción dun xornal no Diario Cultural de Santiago de Compostela, poido defendelos. E que pon aí desa derradeira faceta que nós non coñecemos tanto? Publicou 2 libros que abondan para mostrar o seu talento. Circe e o prazer do azul abriulle as portas, e Morgana en Esmelle foi moi premiado e levado ao teatro por o Grupo Sarabela. Tamén di o xornal que rescata as mulleres dos seus agochos, porque nas súas novelas as protagonistas son elas, e iso é raro, porque na mitoloxía só hai heróis. Pero tiña 2 novelas moi acertadas, non si? É unha da terceira, sobre a súa bisaboa, que ia protagonizar Xerezade. Sempre tivo moi en conta o mundo feminino, ata na súa propia vida. Sabedes que impulsou a Asociación de Mulleres na Comunicación? Alí defendeu os seus dereitos en publicacións como A Festa da Palabra Silenciada, A Nosa Terra, Nova Galiza ou Tempos. Non había que na calase. A Begoña Camaño gustalle ter durmido para sempre colaladas mariñas, mais nós estamos expertas, en Vigo, no seu barrio do Calvario, e queremos dedicar a canción Mar de Vigo. Na vía de Vigo non se pode entrar con tanta lanchiña que vai caro mar, entrar e sair. A vía de Vigo non se pode ir. Begoñísima, seremos esas punkis que ti soñabas con cazadoras, piercings, tatuaxes ou nenas o futuro falando e cantando galego, cos nos pandeiros, pandeiretas e gaitas.
maravilla, que ben o fixestes. Xa sabía eu que había maxia. Moitas grazas, profes. Moitísimas grazas ás nenas e aos nenos que estades de espectadores, que tamén sodes uns artistas, por aguantar aí desa maneira. Que ben o fixestes. E agora pararíamos aí, pero é que ven unha parte moi emotiva. Agora resulta que vai dirixirvos a palabra a irmá de Begoña Caamaño. Estas cousas non se dan sempre. Iso tamén indica que se foi demasiado pronto, que era moi nova aínda. Pero hoxe temos a fortuna de que aínda que estivese preparando máis libros, que non lle dese tempo a publicalos. Aínda así, hai tantas amigas e amigos, tantas persoas que nos poderían contar cousas dela, que teremos un ano e a partir de aí moito máis para seguir descubrindoa. Para min, por exemplo, despois de ler Circe ou O placer do azul, para min, Begoña é Circe, é esa sabia que ten o gozo de aprender, que vive nesa illa de Ea. E tamén esa Viviana, que vive noutra illa. Eu non sei se esas illas, no fondo, tamén representan esas illas, sitios illados, onde non chegaban os demais, onde estaban as mulleres durante moito tempo. Non o sei. En fin, que agora temos aquí con nós a súa irmá, a Beatriz Caamaño, pero é que temos tamén a seu irmá. A Beatriz, ídela ver aquí. Pero quero que saibades vos como coñecín eu hoxe, en persoa que non o coñecía, nin a Beatriz, a Javier. Javier, onde estás? Poderías que te coñezan, por favor, que te ve... É que é o irmán de Begoña. Están... vou decir... Como vou decir malo, bueno, o nome da súa cuñada, Lourdes Ramiro, tamén está aquí, que é a cuñada de Begoña. Está, si digo mal o nome, o seu sobrinho Beixué, pero se o digo mal, digo Roque, e tamén vale. Entón, e Mencía, outra sobrinha de Begoña, Mencía, como o bo viño galego. E Carmen Caamaño. Iso así, familia tan cercana, tan achegada, case nunca acontece, poucas veces. E iso provoca unhas emocións especiais, pois imos oíla a súa irmá, pero é de seguido, xa suben os dous, xa veñen os dous aquí, ven tamén a persoa a de máis grande autoridade dentro da Real Academia Galega, o seu presidente Enrique Monteagudo, que estou segurísima de que hoxe está especialmente emocionado, porque ten un neto, primeiro neto de 2 mesiños. Estou segurísima que está pensando, calquera día vexo o meu neto facendo maravillas como estas. Estou segura, sen falar con el, que ben vistes que non falei. É o máximo responsable da institución da Real Academia Galega, desa que dedica os seus esforzos a termar da lingua e a espallala e a escoller a persoa do Día das Letras Galegas e, como diríades vos, que sodes moi prácticos, e moitas cousas máis. Antes de lles ceder a palabra, como é a miña última intervención, gustaríame escoitar nas vosas voces, como a modo de promesa, a Begoña, esta frase, só isto. Begoña, nós como a ti, en galego, a nosa lingua guapa, e agora repetimos. Begoña, nós como a ti, en galego, a nosa lingua guapa. Xa podes subir. Bueno, hola a todas e a todos. Teño que decir que mirade, viña con un discurso escrito imposible. Acabades de desarmarme completamente, sodes uns cracks, pero uns cracks, de verdad, profes, super guai, pero que rapazas e rapaces
Que caña tendes neste cole, Cuidado, que dentro de nada seredes vos os que esteades por aí escribindo cousas e contando cousas, porque isto non é que veña alguén e te diga cando naces, tú vas te dedicar a ser escritor. No, isto non se sabe nunca na vida. Un nace, vai ao cole, lle gustan as historias, lee, e empeza a ter moita imaginación, e empeza a pensar que o mundo... Avisádeme cando se me pase o tempo, porque como ahora vou sin papel, non sei hasta onde chego. Entón, eso empeza a pensar, pois isto que leo me mola mogollón, pero eu quería, a ver, se eu quixera facer isto, resulta que son todos señores. E as chicas como a min, onde están? Porque, claro, eu non quero estar aí como Penélope, cose que cose, descose que descose. Nin quero estar aí, pois eso, que o meu home marchou a unha guerra a Troia e tarda 40 anos en volver, pero isto que é? E eu a espera, así, como se non pasara nada. Entón, hai que empezar a pensar e hai que decir, ostra, e entón a xente como a min, quen fala da xente como a min? Das mulleres que queremos facer cousas, das mulleres que queremos estar nos sitios e non a espera simplemente. E entón un día te pos a escribir e dices, me cago en la mar, isto agora se van a cagar. Colles un papel, empezas a escribir e dices, aquí estamos nós, as mulleres, con voz. Porque tamén temos voz, porque tamén temos cabeza para pensar, para estar de acordo ou non coas cosas e para expresarnos. E para ter tantos dereitos como a eles, como mínimo, os mesmos dereitos. Vale? Entón, todas e todos, de verdad que o fixestes maravilloso, rapaces e rapazas de sexto. Impresionante. Todas e todos a traballar con cabeciña no mundo, a mirar o mundo como é, a tratarnos como a iguais, porque somos iguais, diferentes, pero iguais, coas mesmas oportunidades. Eu agardo que este ano Begoña os sirva precisamente para isto, para reflexionar. Eu sei que os seus libros que vos queden para máis adiante. Non para moito máis tarde, logo así que esteades en cuarto da ESO ou así, seguramente xa os leeredes e non vos queda nada os de sexto. Entón, ese momento chegará, pero mentres tanto ide pensando en como é a vida e en como debería ser. Non caledes nunca. Cando pase algo vos carón que non sexa como vos pensades que ten que ser, non caledes, decídeo. O mundo está feito para ser cambiado. E o mundo está feito para que todos o compartamos e o vivamos en igualdade de condicións. Non sei, non podo dicirvos máis nada, porque, claro, agora es que me deixastes de verdad completamente desarmada. Que sí, que traballedes moito, que os felicito de verdade por este traballo, que os agradezo un montón isto, eu e toda a miña familia, estou segura, este traballo que acabades de facer e que agardo que de aquí en diante escoite o voso nome seguramente en algún sitio e que sexades alguén que teña voz e que os escoite falar de vos pola vosa voz. Grazas a todos. Pois, bo día, xa casi boa tarde. Moitas grazas, Beatriz, polas túas palabras. Saúdo ás autoridades, a concelleira, ao director do centro, a Anne e a Laura, a Fina, a nosa presentadora, a toda a familia, sobre todo saúdo ao profesorado deste centro e aos rapaces e rapazas que fixestes este traballo tan maravilloso. Hoxe é un día máxico, parece que Circe, Morgana, Vivian e que sei eu cantas meigas máis se xuntaron para facer unha mañá máxica. Mesmo lle soplaron a Fina, que eu acabo de ter un neto hai 2 meses, que non lle dixera, que non é verdade que lle estiven ensinando as fotos antes do acto.
Sobre todo, pois, inspiraron ao profesorado e a rapazada que fixo este acto tan fermoso. Estiveron as meigas traballando, as mulleres sabias que saben facer cousas así maravillosas, pero tamén todos sabemos que ademais de meigas fai falta persoas que traballan e que ocurran, non? E iso non se nos escapa a ningún de nós, que está a maxia das palabras, está a maxia da imaginación, pero tamén está o traballo do día a día de profesoras, de profesores, de mestres e de mestras, un traballo que moitas veces non ten o recoñecemento social que merece e que nós desde a Academia Galega sabemos moi ben que alcance ten, porque este acto, como recordou Fina, vimos facendo desde o 2016, vimos percorrendo centros de ensino de toda Galicia desde aquela para presentar a Primavera das Letras. Cada vez que vimos a un centro, cada vez que temos ocasión destes actos que enchen aún de emoción e de esperanza de futuro, cando vemos, cando eu entro nun centro destes non podo deixar de compararlo coa escola que eu fun, a comparación é totalmente, en fin, é outro mundo. Énchenos de esperanza e ver tamén que se fai este traballo pola lingua, ver que a nosa interpelación a través de Primavera das Letras chega aos mestres e as mestras. Sabemos que as letras galegas é unha celebración de toda a sociedade, das asociacións culturais, das institucións, pero sobre todo é unha celebración que cala no ensino, é unha celebración que sin o traballo de mestres e mestras sería moito menos rica do que é, e por iso vos agradecemos moi de corazón este esforzo. Para estes nenos e nenas, creo que este vai ser un día que quedará na súa lembranza con toda a seguridade. Esperamos que sexa unha lembranza que inspire, que semente o amor, o agarimo polo noso idioma, pola nosa cultura, a través da obra absolutamente fascinante e inspiradora de Begoña Camaño. Moitas grazas a todos. Auga da miña fonte